general celebrada hace muy poco puede ayudar en algo? No, eu creo que a folga xeral, a ver, foi unha folga, en primer lugar, innecesaria, porque os sindicatos que sobreviven mayoritariamente dos presupostos generales do Estado, que eso aí está aí, fago unha folga contra unha lei que é aprobada no Parlamento pola maioría mínima, pero é pola maioría mínima, que non contenta a nadie, nin a empresarios, nin a sindicatos, nin nada, e que, encima, ao día seguinte da folga, pues, estamos como estábamos. Non? Eu creo que, e encima, nas comarcas como están estas de deprimidas, pues, que foi a ser o máis sacrificado nesa folga, pues, foi o comercio, o pequeniño empresario que o que está sufrindo o mismo máis que nadie a situación da crisis. E despois que aquí non hai nadie que colla o toro polos cornos, non hai ningún goberno que faga unha lei de folgas clara, donde se defina o dereito que ten o traballador a defender os seus dereitos, valga a redundancia, cunha folga, e o dereito que ten a ir a traballar e abrir un pequeno empresario. Non hai dereito que comercios de moitas zonas, como sempre, silicona, como lle chaman, nas pechaduras, de noite, cando non se sabía se iba a abrir, é dicir. Pero, en consecuencia política ninguna, o goberno se amarra, está débil, se amarra aos patos periféricos, en este caso creo que lle toca aos vascos recibir, e máis unha parte aos canarios, nosoutros, desgraciadamente, non temos ali quen mire por nós, e a nivel de Estado, pues, siguen as cousas como están, es decir, costa abaixo. Hai unha forma que pode ser, digamos, unha vía de escape para llevar a cabo, para afrontar esta crisis económica, como é a internacionalización. Desde a Cámara de Comercio se acaba de realizar hace moi pouco un viaje a Australia con empresarios del sector naval, fundamentalmente. Que balance se pode hacer deste viaje? Bueno, eso da externalización é un apoio ás empresas, que, además, por lei, é obligatorio que a Cámara dedique os 2/3 dos seus ingresos das sociedades para potenciar, digamos, que podamos salir ao estranxeiro. Non? Pero tamén, hai que dicilo, a empresa salen porque aquí están agobiadas, están nadando en circunstancias moi difíciles. Non? Eso que quede claro, se aquí houbera unha expansión, estuviéramos unha época de auge, non había quizá tanta necesidade. En segundo lugar, que este viaxe a Australia, que foi motivado porque en un momento determinado se falou de un proceso de hermanamiento entre a cidade de Ferrol e a cidade de Adelaida. Eu non estaba que momento na Cámara, pero creo que como un objetivo a Cámara representante de todo o sector económico apoyou esa idea e nos seguimos apoyando. Lamentablemente, o Concello de Ferrol pues, entendeu que non debía de ser así, pero a Cámara xa había iniciado o proxecto de ter ese contacto de empresarios da zona. Foron, se apuntaron, vez que son 23, 14 directamente da Cámara e outros a través do clúster do sector naval. Se fixo unha visita a Adelaida, a Melbourne. Creo que Adelaida deixou o nivel máis baixo de toda a visita, porque a Cámara de Comercio de Adelaida, ao final, non programou ben as cousas, pero, bueno, así a todo non foi negativa de todo, e a visita de Melbourne aos outros astilleros, ese a veces que lle chaman, que son os que van a completar tamén parte dos barcos que van a ir aquí, que se están facendo, que se van a facer aquí en Navantia, foi bastante positiva. De todos xeitos, estamos facendo unha enquisa, chegar a estes días de todas as empresas para que nos conten o que hai. E dentro deste camiño, abrimos xa un proceso para que o día 20 de novembro a ver se encontramos tamén emprendedores e empresarios para facer outro viaxe, digamos, de contacto con astilleros e empresas da India, dado que a nosa tecnoloxía naval está moi ben valorada no mundo. Na India hai interés por facer, digamos, unha flota de barcos no Ministerio de Defensa. Tuvemos contactos e vamos organizar un segundo viaxe ainda. De todas formas, non só as empresas de la comarca salen al exterior, sino que tamén recibimos empresarios, como sucedió ayer de Gran Bretaña, ¿no? Que recibíamos, pues, en unha jornada empresarios del sector naval. Como resultou finalmente esa jornada?
Bueno, foi unha primeira experiencia. Isto xa foi feito todo organizado desde que nos entramos na Cámara, xa son na máis na feira, xa son cousas de nosa propia xestión. E este, temos que dicir que Ferrol perdiera, digamos, a referencia do sector naval dentro de España e mesmo de Galicia, porque a feira foi pa baixo, porque non hubo moito interés, hai que dicir a verdad, porque Vigo pues, se moveu demasiado. Pero hai unha cousa que non nos pode, que temos, que somos, digamos, a cúspide da pirámide, que é o sector da defensa naval. Entón, aproveitando isto e tendo contactos con algúns suministradores para o megabuque, o Juan Carlos I, co apoio total de Navantia, que hai que dicirlo, de unha empresa que é Simar e de algunha xente máis que nos axudou a montala, eu teño aquí os datos, viñeron 20 empresas daqui do sector, daqui da comarca, participaron con na visita que se fixo, se expuxeron 17 empresas de proveción de alta tecnoloxía naval, hubo aproximadamente entre 300 profesionales, 250, que ao largo da mañá estuveron ali, e sobre todo que hubo agregados de defensa de Australia, teño aquí a lista, de Noruega, de Francia, de Alemania, de Argelia, de Venezuela e de Holanda. Bueno, creo que non podo dar os datos fijos, pero foron supera quizá os 20 millóns de euros, a mellor máis, porque non os teño fijos, os contratos que se fixeron, e isto que creo que debe ser a primeira pedra pequeniña para ir, digamos, cada ano mellorando e intentar facer que isto crezca hasta que sea aquí se poda facer, digamos, a gran feira de representación da defensa naval do Estado español e ter aquí, digamos, a súa sede. Xa empezamos a traballar para que isto pequeno que naceu no 2010 se multiplique por 2 ou por 3 no 2011 e así progresivamente. Bueno, non hace moito que usted cogía, digamos, las riendas de la Cámara de Comercio de Ferrol. El pasado verano, pues, teníamos constancia de unha serie de reuniones que mantenía con diferentes representantes antes del tejido económico de la comarca y diferentes administraciones, me imagino un poco para conocer la situación general, ¿no? ¿Cuál fue su impresión después de estas visitas? Pues é a que te estaba contando, unha das primeiras visitas que fixen foi a Navantia, daros conta que esta comarca, por moito que se fixera e fixéramos, eu e participei moito no polígonos industriales, como foi Río do Pozo na miña etapa de alcalde, para diversificar a industrialización, pero ahora mismo, digamos, o motor daqui é Navantia. Se Navantia enferma, a comarca se pon moi grave, pero se Navantia para, a comarca... Entón, miña primeira entrevista foi falar con Esteban, co director de o señor Vila Sánchez, o director de Navantia, e foi unha das primeiras visitas que fixen, e salín preocupado, porque se confirmou o que xa sabíamos, e xe dixen antes, de que a perspectiva de traballo a medio e a largo plazo non existe. Daros conta, ou date conta, que fabricar e vender, entre comillas, un navío, un artefacto de guerra, se vende entre os estados, non é como un barco civil, pois que un encarga un ferry, outra compañía encarga un petrolero, isto é un... Se non logramos o apoio, volvo a repetir, do Estado español e tal, iso que a Marina creo que está, e o Almirante, aquí todo mundo está apoiando porque haya traballo, pero nos falta quizá un pouco máis arriba, volvemos a estar ahora mismo, apoio de Madrid para poñer isto. E despois, o que se fixen foi unha serie de visitas a empresarios, o puerto de Ferrol, foi un...